Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Alvariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O avance da flavescencia dourada nos viñedos do territorio galego preocupa a Unións Agrarias. O sindicato alerta de que a praga xa está presente en explotacións próximas á conca do río Miño nas provincias de Ourense e Pontevedra. Tanto é así que aseguran que nas denominacións de orixe Rías Baixas e Ribeiro a enfermidade xa é endémica e preocupalles a súa posible chegada a Deo Monterrey. Ante esta situación, Unións Agrarias insta a Xunta de Galicia a actuar nunha tripla dirección. Por un lado, facendo controis máis exixentes de certificación fitopatolóxica nos viveiros que están a aportar novas cepas ás plantacións para evitar a entrada de plantas afectadas. En paralelo, a afondar na campaña de información a todos os selos da cadea vitivinícola para que teñan un coñecemento sobre como actuar ante esta enfermidade, unha das patoloxías fitoplasmáticas din máis importantes e prexudiciais para a vide. Finalmente, reclaman á Xunta que actúe para intentar controlar antes da primavera a actividade do insecto transmisor mediante trampeos e proceder a arrincar todas as cepas en parcelas ermas. Así sinalan que é preciso dotar de orzamento un protocolo urxente de entrada nas parcelas abandonadas para arrincar as cepas e evitar que se convertan nun reservorio e un foco de propagación desta doenza, letal para as vides. Ademais, a organización considera necesario abordar a situación con rigor e celeridade e procurar métodos para controlar unha praga que avanza dende Portugal e cuxa propagación podería ter consecuencias, aseguran, nefastas. Neste senso, Unións Agrarias fai un chamamento para que a Xunta de Galicia dé un paso adiante e impulse un plan de acción que permita implementar as medidas precisas para poñerlle freo ao problema antes de que este se dispare de novo coa chegada da época primaveral. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta de Galicia promocionou en Madrid Fusión os produtos galegos de calidade diferenciada da terra e do mar. A cita é un dos eventos gastronómicos máis importantes do mundo dedicados profesionais do sector. A Xunta, por medio das Consellerías do Mar e do Medio Rural, contou cun espazo de 480 metros cadrados para a promoción do potencial gastronómico e alimentario de Galicia, no que estiveron representados 10 coexpositores de medio rural e 9 de mar. Ademais, na aula de catas compartida levouse a cabo un completo
programa cun total de 14 show cookings, degustacións e presentacións de produtos galegos con calidade diferenciada da terra e o mar. A programación da cita incluiu no espazo Wine Edition de Madrid Fusión unha cata de diferentes viños tintos galegos, entre eles os premiados na Cata dos Viños de Galicia 2024, que foi conducida polo Master of Wine Fernando Mora, acompañado polo sumiller galego Jorge Vila, director da Galicia Wine Academy. Realizouse un percorrido vitivinícola polas denominacións de orixe galegas para dar a coñecer os tesouros que se crean coas variedades tintas galegas a un auditorio de 50 profesionais do sector e estivo maridado con elaboracións culinarias de produtos galegos. Tiveron un papel protagonista os tintos da denominación de orixe Ribeira Sacra, como parte do plan de reforzo da promoción deste produto que impulsa a Consellería do Medio Rural en colaboración co Consello Regulador. En Madrid Fusión tamén estiveron presentes as augardentes e licores Tradiciones de Galicia, organizando unha cata de produtos das súas indicacións xeográficas no espazo de experiencias de calidade de Acacal. Aquí ofreceuse aos asistentes unha cata dirixida por Sonia Otero, membro do Consello Regulador. Nela puideron degustar os produtos premiados co ouro nas catas de Galicia 2024, así como produtos de artesanía alimentaria con denominación de orixe e indicación xeográfica protexida. Os 24 asistentes degustaron o Oruxo de Galicia de Vedra do Ulla, as augardentes de Herbas de Galicia de Pazo de Señoráns e Meuceo, o Oruxo de Galicia embellecido Abadía da Cova ou Uva, o licor de Herbas de Galicia Tantum e o licor Café de Galicia Meuceo. Esta selección foi acompañada por outros produtos de calidade como bombóns, pera deshidratada, queixo ou torta de Santiago. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Mancomunidade do Salnés puxo foco este ano en Fitur na potencialidade do Camiño de Santiago. O organismo comarcal leva tempo observando o perfil do peregrino que atravesa a comarca, polo que aposta por adiantarse ás súas novas necesidades, falando un camiñante con alto poder adquisitivo que xa non dorme en albergues. Detectamos xa desde fai un tempo que se produce un cambio na forma de facer o Camiño de Santiago. Hai unha parte desos peregrinos ou desos camiñantes que xa non transitan utilizando como sistema de aloxamentos albergues, senón que o fan en paradores ou fan hoteles de 4 ou 5 estrelas e que están buscando a maiores desa experiencia de camiñar, esa experiencia do esforzo, buscan experiencias novas. Experiencias vinculadas co territorio e co turismo de calidade, por iso a Mancomunidade está a preparar un paquete que dé a resposta ás demandas deste perfil de visitante. Vamos a preparar, vinculado ao Camiño de Santiago, toda unha oferta que aglutine dende todo tipo de actividades culturais, pois utilizar un spa, utilizar técnicas de relaxación, todo o que poda complementar ese esforzo que se ten que facer durante unhas horas e que despois podas disfrutar do noso territorio. Nesa liña e co camiño como eixo central, en Fitur a Mancomunidade presentou un vídeo que amosa ao público un conxunto de hotéis de 5 estrelas, termalismo, patrimonio ou natureza. Tamén amosaron outra peza sobre experiencias concretas vinculadas ao enoturismo, unha proposta que vai na liña de captación de visitantes ao longo de todo o ano, pero sobre todo fora do verán. No Salnés, este ano 2024, superamos o 1.600.000 turistas aloxados. Nos meses de verán xa acadamos os límites aconsellables, non? de ocupación, pero temos 10 meses para seguir medrando. E o Camiño de Santiago é un recurso moi interesante para elo. Porque a desestacionalización xunto coa internacionalización do sector turístico seguen a ser os dous grandes obxectivos da estrategia da Mancomunidade. A desestacionalización para nós é algo moi importante, é algo que estamos traballando, traemos distintos produtos precisamente porque creo que temos un paquete importante de posibilidades na comarca do Salnés para poder ofrecer a distintos turoperadores e, sobre todo, pois a esos turoperadores que para nós é algo moi importante, a internacionalización. Por tanto, temos que chegar a ese punto e aí é onde realmente temos que traballar. E destacan que na edición deste ano de Fitur mantiveron multitude de reunións de alto interese para o Salnés. Entre elas, salientaron as xuntanzas centradas arredor doutro proxecto turístico no que tamén está implicado a Mancomunidade, Navega o Camiño de Santiago a Vela. Avanzaron que no mes de xullo vaise facer un irmandamento entre todos os concellos que están vinculados ao proxecto.
Este ano a Deputación de Pontevedra apostou por levarnos terra adentro para amosarlle ao mundo que o destino Rías Baixas é moito máis que costa. Aproveitaron o seu paso por Fitur para difundir os atractivos que ofrece o interior da provincia de Pontevedra. O presidente fala dunha campaña rompedora. Rompedora porque a segunda provincia de España que máis quilómetros de litoral ten non falou de costa, sino de interior. A que máis bandeiras azuis non mostrou nada de mar. A provincia das bateas non hai bateas, a das illas Ons ou Arcís non apareceron as illas. A máis soleada de todo Galicia non houve mar, senón que foi todo terra, interior. Por primeira vez houve unha presentación dunha campaña na que non apareceu nada de mar. Unha aposta polo territorio máis descoñecido da provincia para que a acción turística de Rías Baixas chegue aos 61 concellos pontevedreses. Todo isto baixo o lema Cando volves. Ven a recoller ese sentimento de hospitalidade, acolledores que somos en Galicia e logo, por suposto, queremos, porque así o recolle a nosa estrategia, levar todo o turismo a toda a provincia, aos 61 concellos da provincia. Os 61 concellos son Rías Baixas. E no interior de Galicia, pois hai moito que descubrir, moito que ver. A proposta contou cunha gran acollida. A presentación da Deputación de Pontevedra encheu o expositor galego na Feira de Turismo. É unha mostra de que as Rías Baixas desperta moito interese non só en España, senón tamén fora de España, e o que nos está a levar que, por exemplo, en turismo internacional teñamos un incremento como o que teñamos, e dentro dos propios aquí nacionais, pois hai moita xente que ten moitas ganas de vir a descubrirnos, pero que os que viñeron queren volver. A axenda da Deputación de Pontevedra e Madrid estivo ateigada de citas nos 3 días dedicados ao público profesional en Fitur. O Goberno provincial organizou máis dunha quincena de actos. A posibilidade de estar nunha feira das máis importantes do mundo desde o punto de vista turístico non podíamos desaproveitala, e de aí pois toda esa intensa axenda que tivemos de encontro de actos, e non só a miña como presidente ou da deputada Nava Castro, senón de todo o personal Rías Baixas, que está a realizar un traballo magnífico onde xa se prepara con unha antelación moi grande pois todo ese tipo de encontros. E xa teñen a vista posta en vindeiras accións turísticas, por exemplo, asistindo en breve a unha feira en Berlín. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.